Benvidos a esta novena Baco Festa que celebramos nunhas datas un pouco máis adiantadas do que facemos habitualmente. Eu creo que preparamos un programa festivo moi interesante para todo o mundo, con artesanía, con zona de xantar, evidentemente coa zona dos viños da Nosa de O, que é a parte máis importante desta festa, con actividades para todas as idades, para que todo o mundo poida disfrutar deste entorno excepcional que é o Aguillón da Rúa. Eu non quero engadir gran cousa, quero darlle as gracias a José Antonio Armada, director territorial de Medio Rural e excompañeiro aí no Parlamento da Galiza, que pelexábamos un pouco, pero levámonos ben no fondo, e a Mari Carmen, diputada provincial, que vai a falar agora despois de min. Tanto Xunta de Galiza como a Diputación de Ourense colaboran con esta celebración. Eu quero darlles as gracias ás dúas institucións personificadas hoxe nestas dúas persoas. E despois de Mari Carmen, José Antonio non ten moita gana de falar, así que lle vamos a permitir que non fale. Dalle a gracia tamén ás alcaldes, vexo a Patricia Larouco, que está por aí, sobre todo a Raquel, que sempre desde Petín colaboran coa Rúa en todo o que facemos, e nesta actividade concretamente eu creo que xa temos unha honrosa tradición de 9 anos, teria que ser o 10º se non fora pola pandemia, e seguiremos intercambiándonos o disco de Teodosio bastantes anos. Entón, deixo vos con Mari Carmen, e despois pechará esta pequena inauguración Wayne Bravende, sabedes que fillo adoptivo do noso concello, unha persoa implicadísima coa Rúa desde fai moitísimos anos, que colabora en todo o que facemos, que sempre está disposto a vir, que non lle gusta moito falar en público e que hoxe está un pouco así sufrindo por dicir unhas poucas palabras. E remato dándolle as grazas, porque a última oportunidade que teño así de falar así en público estes días, dándolle as grazas nesta semana grandísima, non, de actividades que levamos desde o arranque das festas da Rúa a semana pasada e que vai continuar todavía, pero que, bueno, ten así nesta fin de semana un punto álxido, non? Nestes 3 días de Baco Festa. Quero parabenizar e dar as gracias de corazón a José Vicente Solarat, que leva feito un traballo estes días, moitas veces moi desagradable, pero desde logo constante,